Dende Hotel Augusta Spa Resort de Sanxenxo para a Asociación Galega de Televisións Locais co patrocinio de Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax, ofrecémoslles Verán Verán. Saúdos Galicia desde Sanxenxo, unha semana máis dende o Hotel Augusta Spa Resort, onde lle mandamos un afectuoso saúdo no nome das 7 canles supracomarcais que facemos este programa, este novo magazine nesta semana número 7 xa deste Verán Verán 2013. Falamos de Radio Televisión Ferrol, Santiago Televisión, DCV, Televigo, Telemiño, Televinte Chantada, como non as 7 canal Rías Baixas que nos encargamos de producir este programa cada semana. Volveremos a ofrecerlles as últimas festas e actividades gastronómicas, deportivas, de xoldra que aconteceron nas localidades máis importantes de toda a nosa autonomía, e tamén teremos con nós persoeiros destacados da escena galega e contaremos a actuación hoxe de Mara, unha rapaza de Silleda que intenta facerse un oco no difícil mundo da música. Todo isto sen sair do seu sofá cómodamente, a máis en gastar un peso, que é o importante nestes tempos, porque acomódense e quedan connosco porque empeza o Verán Verán. Bueno, mandádeme un saludo, ainda que sea así, un saludo para Verán Verán. Un saludo para Verán Verán. Comezamos o noso programa de hoxe convidándoos a unha copa de viño de calidade do que temos aquí na nosa terra. Poden escoller entre blanco ou tinto porque calquera das dúas producións se dan perfectamente na zona do Condado. Alí foi o noso compañeiro Antonio Blanco, como todos os anos, a festa do viño do Condado. Hola Rosa, hola amigos de Verán Verán, amigos e amigas, aquí estamos no que vai ser a última festa dos viños da denominación de orixe deste ano 2013. Hoxe lle toca os viños do Condado aquí no Concello de Salvaterra de Miño. Así que toca moito disfrutar, bo tempo, bons viños, bo xantar, a disfrutar e boa festa, boa música. Sí, bueno, estamos contentos porque cada día máis persoas nos visitan e a 54 festas do viño. Da verdade é que estes días, hoxe, onte, antes de onte, de día moita xente, de noite unha maravilla, hasta as 4 ou 5 da mañán. Nós tamén este ano apostamos moito na noite, porque a noite é máis tranquila, as familias e os amigos reúnense nunha mesa, comentan o viño e beben viño e tamén cos produtos de aquí. Dicir que somos, bueno, que estamos na súa comarca do Condado do Tea, unha terra privilegiada po viño, porque ten bo clima, porque tamén ten boa altitud, e a verdade cando hai unha cata por aí, sempre levamos os meus premios. Dende o momento que estas festas axuda moitísimo que ao que o turista teña actividades complementarias para poder coñecer Galicia, desfrutar de Galicia, coñecer os seus produtos, que son o segundo motivo polo que os turistas nos visitan e nos elixen como destino, e sobre todo tamén a natureza, que é o primeiro motivo polo que os turistas tamén nos elixen. Es la última fiesta además antes de la vendimia y como esperamos una vendimia buena, pues la alegría es doble, ¿no? La verdad es que da gusto el ambiente que hay hoy en Salvatierra de Miño. Es un valor más que recoge una tradición de consumo de Galicia, además. Los vinos tintos del Condado han tenido siempre mucha importancia, como los vinos tintos de otras zonas. Es un producto que está menos desarrollado que el blanco y que quizá es más difícil que el blanco por nuestro clima, pero que indudablemente tiene un nicho de mercado que hay que aprovechar y saber descubrir y profundizar. De levar o primeiro premio a nivel da cata dos viños de Galicia, acabades de levar aquí moitos premios a que xogades na casa. Sí, efectivamente, nos, pois bueno, viños tintos hai poucos, tiñamos claro que algún delicioso tiña que caer,
pero sobre todo un delicioso en Albariño nesta subzona do Condado do Tea é moi importante porque estamos falando de adegas de unha calidade excepcional, adegas con moitos anos de bagaje, entonces ser delicioso en Albariño aquí estaba moi duro, esa é a verdade. E nos condados brancos igual, nos tintos era máis fácil. Enhorabuena. Moitas gracias. Que supón para vos e que supón este premio na festa, delicioso. Home, este premio é moito gratificante polo traballo de todo un ano tan duro como está sendo este. Te animo un pouco a seguir, a continuar e a sacar o tema do viño pa diante, que estamos pasando momentos conjunturales moi complicados. É moi bueno, este é moi bueno. Mesmo o branco tamén é bueno. O tinto está muito bom, fresquinho. Nós já conhecemos este vinho todos os anos, vimos aqui. Nosotros de Corea del Sur. ¿Qué les gusta más de Galicia? Vino. Creo que vino de España muy bueno. ¿Y el pulpo? Pulpo también. Gracias. Para España. Galicia. Muy bien, muy bien, muy bien. Es una fiesta muy bonita y la gente maravillosa. ¡Viva la fiesta! Somos de Galicia. Porriño. Xamón asado, chipiróns, empanada. Aquí comemos un pouquiño de todo. ¿Qué máis lle gustou? Bueno, todo está bo. Todo está bo porque xa hai fame. E os viños que tal, Ben, moi bons. Bueno, eu xa sabía como. Xa os teño probado os dous. O blanco quizá. Un poquinho máis co marisco, ese non me apetece. Hai que probar a ver cal é o mellor. De momento levamos 5 solo. Ainda nos quedan os cartos. Tira. Solo levamos 2. Pero bueno, sobre todo coñecer así a pouquiños todas as bodegas da zona. Normalmente nunca vas de bodega en bodega probando viños, entón aquí a pouquiños podes máis ou menos... Por la venta do viño. E seguimos falándolles de viño porque dende Telemiño propóñenos unha festa que xira en torno á recollida tradicional da uva. Propóñenos a festa da Vendima de Leiro. Amigos de Verán Verán, estamos en la fiesta de la Vendimia de Leiro. Disfrútenlo. As pericas teñen fame, filla erva hai que ir buscar, que despois na noite boa carneiro non vas probar. A la marcho cajadaña, varios peixes vou pañar, pero ve la erva fresquiña, só me quero estomballar. Isto é a recreación dunha taberna moi antiga, que representa o que é os matuteiros. E bueno, pero aquí, cando se acaba o viño, pues femos unha pequena de mezcla aí. ¿No tienes miedo que arda algo con la pota esa? No, aí temos un cocido moi bon. Ven para aquí, ven para acá. Así me aquí. A ver, pasa para aquí. Ven aquí, Manolo. Aquí pasar hambre, por lo que veo, no se pasa hambre, ¿no? No, aquí fame non pasamos. O sea, aquí tenéis, además de uvas, tenéis de comer de lo que haya, ¿no? Pero bueno, está un poco caliente para el verano, ¿no? No, para este tempo buenísimo. Voume para a miña carroza, porque ali é onde me pagan. Estamos cortando aquí un pouco de chourizo, pan e queixo para darlle ali ao jurado. Ya, a ver si convencemos para ganar. Bueno, cuéntanos, ¿qué estáis aquí analizando el sulfato? Sí, claro. Sí, todas las carrozas que lleven sulfatadoras tienen que pasar análisis pertinente. Pero eso ante la autoridad, ¿no? Por supuesto. ¿Y qué tal has visto? ¿Está bien, todo en orden o no? Tendremos que seguir revisando a lo largo de todo el desfile, pero en principio parece que no va a haber ningún problema. Y la música no puede faltar en una cita como la de hoy.
eres el capitán de aquí entonces? Estes son soldados todos, reclutas, e hai algún cabo primeiro tamén, pero soldado, jefe subir. Creo que sois soldados de vendimia o... No, de licor café. Ah, de licor café, ¿no? ¿Este traje qué? Es un carapucho que es para la lluvia. Pero que es para la lluvia, ¿no? Sí, cuando íbamos a vendimar, pues poñíamoslo, ese non nos mollábamos na vendimia. A ver, cuéntanos. Está aí, que anda así moi embarrigada, que teñan cuidado, que le ven unha ambulancia detrás porque pode pasar algo. Esto es muy habitual llevarlo, ¿no? Hombre, ahora mismo no, pero fai 40 anos ou 50 sí. Sí, se llevaba eso. Sí, era o traxe de aguas que tiña. Eso debe pesar algo, ¿no? No, que va, ligero. Mitad de precio parados, non parados o doble, a taberna dos parados. Que tal, todo facendo ben? Bueno, pois eu sou o que mando e estes fan o licor café como eu mando que eu sou o que sei. Es un camorrazo, non... ¿Y quién es el que trinca más de todos? ¿Habrá el que tiene más pecho? Curriel tamén. Joder, las tienes todas, ¿eh? Pero aquí veo que habéis adecuado los precios para los parados, ¿no? Os parados, hai que axudalos, a mitad de precio vos parados, e o doble pois que traballan, hai que levantar a economía. Estamos jugando la partida porque esta es la carroza de los paraos. Y como somos paraos, tenemos demasiado tiempo y para no dar las vueltas a la cabeza, a la memoria, pues estamos pensando que eso, tienes que perdonar porque un gallego... No pasa nada, habla como quieras. Sí, no mal. ¿Y quién va ganando la partida? Bueno, por el momento va empatado, por un momento va empatado. ¿Qué estás cocinando? Un arfillor de casa. Sí, pero que venir de vendimiar, ¿no? De vendimiar, sí. Y ahora a comer todo. Acabar de facer a vendimia, de enviar a xente, como se con cenas. Bueno, padre, ¿que has venido aquí a confesarnos o qué? Sí, sí, vamos a confesar aquí a esta gente porque robaron moitas uvas, entonces ahora vamos a confesarlas. ¿Esto qué es, el nuevo animal de compañía? Sí, el nuevo animal. ¿Que se porta bien o no? Bien, bien. Único que ya está algo nerviosa por tanta gente, no está acostumbrada. ¿Y qué es mejor, tener un perro o una abeja? Hombre, mejor un perro. ¿Y que a las uvas qué tal este año la cosecha? Bueno, están algo verdes e tal, pero vamos buscar aí por aí, a ver como vai. ¿Y este vino que es para vosotros? É de cosecha propia, a ver... ¿Y qué tal? A ver si vais a pillar una buena vosotros. Que va? Así de jóvenes no puede ser. No, de momento no, ainda somos algo novos. Xa nos chegará o tempo, ben. Cuéntanos, ¿qué estás tú bebiendo vino? Yo sí, como siempre. A esta edad, sí. Te ve la cara, ¿no? De darle al vino. Yo no bebo alcohol, yo bebo vino. Cuéntanos la diferencia esa. Que el vino es de este color y el alcohol es de color alcohol. Este viño cristalino, criado na cepa torta, a uns priva o sentido e outro non certa da porta. É salto de corzo e pincho de lebre e o fillo do meu pai o que bebe. Ole. Bueno, ¿qué estás haciendo aquí? Pois, que che parece? Sacar o viño ao bajaño para beberlo. ¿Y qué tal la cosecha hoy? Boa, preciosa. Mira, vai, maravilla. Pero que hay mucha uva, creo que es la que tiene más uvas, ¿no? Hombre, porque as nosas viñas son as mellores, non ves? Mira, pai, mira. Non se olvidar de que hai que vir á festa de Viñi Baleiro. Todos os anos, non é só este ano. Alaímos campanada e o viño pa merendare. Inda non traballin nada e xa me quero estomallare. Estomballada na veja, estomballada. A leira pa que la queira, estomballada. Estomballada na veja, estomballada. A leira pa que la queira. E falta pouco tamén para a vendima aquí nas Rías Baixas. E para que se fan unha idea das sensacións que viven durante toda a colleita, os viticultores e toda a xente que vive do viño, por exemplo, nesta ADO das Rías Baixas, amosámoslles un ano de viño, un vídeo fermosísimo co que a denominación de orixe Rías Baixas intenta vender o traballo dos viticultores e adegueiros desta ADO. Un año. Lo que tarda la tierra. Lo que tarda la vid. Durante un año juega con nosotros, sabiendo que la estamos observando. Brota. Florece. Crece
y nos regala la fruta más apreciada por el hombre desde hace milenios: la uva. Cada año la lluvia, el sol, el frío, el miedo, todo se juega a una carta. Cada día un día más, cada noche otra noche. Y así la uva va madurando. Hasta el día que comienza la vendimia. Todo ha ido bien. Y la uva llega a la bodega. Entra el trabajo de todo un año y está a salvo. Por eso, porque sobran los motivos, hay que hacer una fiesta. Y empieza otro año. Volverán las mismas sensaciones. Volverá la incertidumbre. Pero también, afortunadamente, volverá el vino. No apartado das festas gastronómicas falamolles agora da primeira mostra do mexillón de Galicia que tuvo lugar durante esta pasada fin de semana en Cabo da Cruz, en Boiro. A parte da propia degustación do mitilo, houve outras moitas actividades das que nos dá conta a nosa compañeira da 7 Canal Rías Baixas no Barbanza, Uxía Vidal. Hola Rosa, hola a todos os amigos de Verán Verán. Xa saben onde estamos, non? Efectivamente, na mostra do Mexillón de Galicia. Acabamos de chegar, xa temos o noso plato conmemorativo e imos ver se nos facemos con algunha das racións para dar conta do bo que está o mexillón galego. Queren velo? Pois acompáñenos nesta reportaxe. Están buenísimos, un produto típico de Galicia, hai nos que consumir máis. Está moi ben, participan tamén grupos de música, están os mexillóns preparados de varias formas, moitísima xente, está de maravilla todo. Mellor, máis días de festa, máis actividades? Ai, sí, 3 días de festa, actividades. Aquí hai que vir a Cabo de Cruz para pasalo ben. Los mejillones están riquísimos y todo lo que hay aquí en Galicia está riquísimo. Bueno, nosotros somos castellanos y nos encanta venir a Galicia. Pues está riquísimo en todas sus variedades, me gusta todo. La verdad que nos estaba pasando estupendamente. Teño batea, máis traballei armando bateas. Entón non podía faltar na festa do mexillón. Si, xa hai, bueno, coño, moitos mexillóns, a máis vos mexillóns, Está lle gustando este ano? Sí, o mexillón, sí, como non. Isto é como unha especie de vinagreta, aquí hai un pouquiño de pulpo mezclado con as gambas, e mexillón ao vapor, e o resto sabedes vos o que hai aquí. E a máis rica? Bueno, a min esta, por exemplo. As croquetas estaba moi buena.
verán, verán. E seguimos con máis paparotas. Desta volta foron os nosos compañeiros de Radio Televisión Ferrol os que se achegaron ata a festa do requeixo no concello da Capela, un produto 100% artesanal e tamén natural, como así o comprobaron todos os que se achegaron a degustar este manxar típico galego, tanto turistas como veciños da contorna. Éxito rotundo obtido o pasado domingo no concello de A Capela, que volveu celebrar a súa festa máis coñecida, a do requeixo. Milleiros de persoas achegáronse a degustar un produto que se elabora de xeito artesanal e é 100% natural. O municipio volveu render homenaxe ao seu produto gastronómico estrela, o requeixo. A pesares da crise económica e de algunha que outra inclemencia do tempo, milleiros de veciños e turistas deixáronse caer polo campo da festa para degustar un alimento naturalmente puro e que non deixa indiferente a ninguén. Sí, está muy bueno. Cuéntame, ¿cómo sabe? Pues sabe muy rico porque a mí me encanta el queso. Y como me gusta el queso, pues ya lo probé. Lo que pasa es que ya compré rosquillas, ya compramos queso del país. Ah, estupendo. Yo lo como solo, con miel, con azúcar, pero solo me gusta mucho. E é que este ano deronse cita ao redor dunha dúcia de queixerías procedentes de toda Galicia, o que non fixo máis que impulsar unha celebración que o domingo pasado cumpría os 25 anos de idade. Dende a cooperativa Campo Capela preténdese agora que a Xunta de Galicia recoñeza o requeixo como unha variedade máis dentro dos queixos galegos. Se dunha cousa podemos presumir en Galicia de ter bo leite. E o requeixo é o principal produto que sale do leite, o máis fresco, digamos. A festa do requeixo completouse con diferentes actuacións musicais que amenizaron unha longa e divertida xornada. Sen dúbida, a Capela volveu ser un punto xeográfico de referencia dentro das festas de Galicia. Xa saben que aquí neste verán intentamos darlle unha oportunidade para todos aquelas cantantes e grupos daqui da terra do país que aínda tendo méritos da bondo lles fai falta ese empurrón definitivo para chegar aos seus fogares e que vostedes os poidan ver e disfrutar, como vamos a facer aquí neste plato dentro de nada con Mara Elén María Souto Buján. Ten 22 anos e ben deselleda moi boas. Benvida ao verán. Hola, moi boas. Ben, decía eu que eres unha rapaza moi nova e estás intentando facerte un oco no mundo da música, ainda que a tua formación, bueno, un ciclo de enfermería vai por outro lado, pero agora sí, estás intentando, pois eso, facerte, abrirte camiño con novos temas, non? De todos os estilos, contame. Pois sí, a verdade é que sí, acabamos de comezar, non fai moito, eu traballo con Ángel Ríos, que é o meu produtor musical, eu fago as letras, el fai a música, e intentamos sempre crear novos estilos, cousas diferentes, aínda en diferentes idiomas tamén, está en galego, temos outros temas que tamén son en castelán, gústanos a variedade, para que a xente non se aburra e nós tamén non aburrirnos ao mesmo tempo, porque claro, hai que variar, a variedade, a monotonía é mala en todo, non? A máis hoxe, o que decías, vas nos ofrecer dous temas, o primeiro en galego e o segundo en castelán. Contame un pouquiño destes dous cancións. Pois, o primeiro que vou facer é o de Moura, en galego. Fixémolo para presentar a un concurso, vas sacar nota, bueno, non gañei, quedei en segundo posto por internet, pero non pasa nada, o importante é comezar, participar e que a xente te escoite. E despois temos o de Metamorfosis, que non ten nada que ver, en castelán, é unha letra así máis relaxada para escoitar, este fixémolo así máis para bailar, para a xuventude, para todos, vamos. Os dous están moi ben, pero son cousas diferentes dentro... A máis, Mara, a máis de cantar, como imos ver, tamén se atreve a compoñer, non? As letras tamén saen do teu puño e letra. Sí, iso é algo que dende pequena pois eu xa compoñía, non só música, senón tamén escribía poemas, e teño unha gran colección, a verdade, aí guardados nunha carpetiña para non perdelos, pero bueno. A máis teño leído eu por aí que
desta forma de crear, que che ven a inspiración, necesitas algo e vas correndo rapidamente a apuntar esa canción e ademais as creas moi rápido, non? Sí, lévanme moi pouquiño. Por exemplo, pasoume que un día estaba no Corte Inglés ca miña nai, estaba mirando así cousas e, bueno, veu unha cousa a cabeza e non tiña boli e escribina no móvil. Como hoxe en día os móviles teñen de todo, pois, bueno... En calquera sitio vale, non? E sendo tan nova, de que versan as túas cancións? De que falan as túas letras? Pois, como dixen antes, de todo, de todo. Intento facer un pouco de todo. Temos tamén unha que fala sobre anorexia, outra sobre alcohol, pero esos proxectos son máis pa diante. De momento estamos empezando con estas dúas. Esta, a de Moura, fala sobre unha lenda galega. Quixen recoller tamén unha lenda galega que está así un pouco perdida, que a xente xoven non a suele coñecer. Contame. Fala sobre as mouras, que vivían nos castros, tiñan grandes dotes para o baile, para a composición, compara a rapaza esa da que se fala na canción cunha moura, que é moi fermosa, moi bela, ten a pel branca, os cabelos loiros, gustalle bailar, e ten a todos os homes aí detrás dela, non? Que as mouras era o que facían, enfeitizaban os homes. E quixen recoller así algo antigo de Galicia para mezclalo con algo máis moderno que a xente poida escoitar. Algo de fusión, eso está moi ben. E agora nesta época globalizada na que todos, como diste, a golpe de móvil podemos entrar en calquera páxina de internet, onde che poden atopar? Aquí, por suposto, no Verán Verán, neste Serán Noite, pero onde máis che podemos ver? No Facebook, bueno, en diferentes páxinas, pero no Facebook é na que máis ando, Mara SB, vinilorec@hotmail.com. Moi ben, pois nada, xa che deixo entón para que nos amoses o que ti queres facer, o que ti queres chegar, non sei se a dedicarte plenamente ou como ves o panorama futuro. Home, de momento estou empezando, entonces hai que ir paso a paso, con cuidado, pensando ben as cousas, pero claro, supoño que se me brindase a oportunidade, pois gustaríame traballar desto, estaría moi ben, pero bueno, hai que ir facendo o camiño, pasiño a pasiño. Cando menos intentámoslo, iso é o importante. Pois nada, o escenario de Verán Verán 2013 é teu, e adiante con esa Moura de Mara, con vostedes. Gracias.
alzado sostén, pero soamente quere brincar, saltar, xogar, coas penas e así poder olvidar. Ningún home a pode coutar, ninguén a pode encadear. Corazón que nace libre quere voar. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. Seguimos en Verán Verán, aquí desde Sanxenxo, dende o Hotel Augusta Spa Resort, dándolle ideas para encher o seu tempo de lecer neste verán, para decirlles que non fai falta sair de Galicia a diáspora para pasar un verán de cine. Por non precisar, nin siquiera precisamos sair da nosa comunidade para probar unha fideuá de primeira. Así o comprobou o noso compañeiro Antonio Blanco e Ramón Fariña, que acudiron ás ceas temáticas do Hotel Nova Vila en Meis. Hola, queridos amigos de Verán Verán e seguidores deste programa veraniego de Canal Rías Baixas. Aquí nos atopamos na capital ou no corazón do Salnés, nas Rías Baixas, no Hotel Enolóxico Nova Vila Rías Baixas. Unha cena maridaxe da cociña mediterránea e atlántica, Valencia, Rías Baixas, nunha noite espléndida con moi boa xente, moi bons produtos, todo isto é fantástico. Nace, como ben sabes, porque temos un amigo común, que Pedro García Mocholí, crítico gastronómico, e o ano pasado, pois ocurreselle a gran idea, xa que ten moitos amigos en Rías Baixas, é un gran prescriptor dos nosos viños e das nosas excelencias, temos que facer unha cea en Nova Vila con produto valenciano. Tuvo tanto éxito que xa quedou institucionalizada. Entón, ahora, todos os anos, organizamos non unha, sino xa 3, vamos a degustar produtos do Mediterráneo. Ajuarriero, blanquinegue con pisto, fideuá con alioli, esgarraet, bueno,
diferentes platos da cociña mediterránea e tamén, como non, misturados con produtos de Rías Baixas e con nosos viños. Bueno, esta es una iniciativa que surgió el año pasado a modo, digamos, de congratularme con las Rías Baixas. Surgió la idea de hacer una cena valenciana y tuvo éxito y dije, che, pues, ¿por qué la repetimos, no? Quiero decirte, entonces, este año hemos perfeccionado lo que es la cena, tanto a nivel gastronómico sobre todo, hemos buscado cosas más típicas, hemos cambiado un plato muy típico nuestro como era el esgarraet, que es pimiento rojo con bacalao de salado, hemos hecho el ajorriero, hemos mantenido, porque tiene mucho éxito, lo que es el embutido nuestro, el blanc y negre, longaniza y morcilla o botifarra, que llamamos nosotros, y mantenemos la fideuà. Mantenemos la fideuà porque es un plato muy demandado y que a la gente le gusta mucho. Entonces, bueno, pues con productos gallegos hacemos una gran fideuà y hoy vamos a disfrutar de ella a todos los niveles. Como sabes, José Luis, somos amiguetes. Pedro, pues tamén estamos no mesmo equipo. Falaronme do tema de colaborar neste proxecto que me parece interesante, ademais. E nada, pues viñamos a tener hoxe, a pesar de ter medio Galicia cerrado, ou máis de medio Galicia cerrado, estamos facendo un mixilóns estilo mediterráneo. Bueno, pues vim aquí a colaborar, estamos aquí disfrutando un pouco de unha noite espectacular. Buena gente, buen ambiente, buen sitio. Buen sitio. Físico. Esto es, ¿qué? Y buena noche. Y buena noche. Y una temperatura envidiable. En Valencia me envidian aquí porque me dicen, tú estás viviendo como un pachá, porque aquí hay una temperatura envidiable. Te llueve. Esto se llama un clima a la carta. Hoy quiero que llueva un ratito y luego sale el sol. Hoy quiero que llueva otro ratito. Refresca, genial. Y hoy ha salido un día, vamos, que ni de película, de verdad. Es una... ¿Cómo estás disfrutando este verano? Muchísimo, porque estoy descubriendo, estoy digamos, atomizando la región. Las Rías Baixas las estoy atomizando. Conozco pueblo por pueblo, local por local, establecimiento por establecimiento, productos, gastronomía, cocina, platos, y eso me encanta. Porque tengo tiempo y tengo un mini amarillo que me lleva a todos lados y soy independiente. Este hotel es de los sitios más bonitos que yo he conocido en mi vida. Está en las Rías Baixas y hay que venir, yo creo que hay que venir. Temperatura es maravillosa, de feito, bo ambiente, albariño de maravilloso, un ambiente espectacular. Roza a gloria. Desde logo moitos valencianos envidiarían como mínimo estar en este ambiente, en esta temperatura. Bueno, xa abondou de comer porque levamos xa medio programa con festas gastronómicas de viño, entón vamos a espreguizarnos e vamos a ir a dar unha volta pola praia, por unha dos areais máis famosos e coñecidos, concurridos tamén de toda Galicia, a praia de Silgar. Ali estivo o noso compañeiro da Sete Canal Rías Baixas, Fernando García. Hola Rosa, aquí estamos na playa de Silgar, en Sanxenxo. Como poden ver todos, a playa está totalmente ateigada de xente. Tuvemos que vir a parte de arriba de todo para poder encontrar un sitio para poñer a toalla. E bueno, agora poderán comprobar como está esta playa de xente a rebosar. Hola, ¿qué tal? Hola, moi buena. Hombre, que sorpresa. Sí, oh. Que estabades facendo aí? Pois... Pero miradme para a cámara que salir na tele. A ver, a onde? Como? O baño. O baño non será agua, non? Que me escapa? Escápame a túa moza. Que escape. Pero ti non tes medo a cámara, verdad? Eu non. Como é o teu nome? Jonathan. Jonathan, que tal aquí na playa de Silgar? Bueno, ben. Disfrutado coa túa moza era, non? Sí. Bueno, estaban os dous aquí en Amor e Compañía e viñen a interrumpilos. Jonathan, sinto que hubiera escapado. Non pasa nada. Non pasa nada, onde eres, Jonathan? De Vilanova. De Vilanova, bueno, é daqui ao lado, é veciño. Entonces ves a menudo aquí a playa de Silgar. Sí. Bueno, pues moi ben. Jonathan, déxate seguir disfrutando, vale? Venga, gracias. Hola chicos, ¿qué tal? Hola. ¿Qué tal en la playa? Muy bien. Muy bien, aquí disfrutando, ¿verdad? De este clima maravilloso que tenemos en Sanxenxo. Sí. ¿No? Las mamás, ¿qué tal? Con protección, ¿no? Sí, total. Mira, que lo están avisando en la tele siempre, que hay que usar protección. 50. 50. Pero no sé por qué todo el mundo me dice 50. Al final esto non ten nin 10. Pregúntale a mi hijo, ¿qué protección es? Ricardo, 50.
él lo dice con cada resignación. Bueno, disfrutando aquí de la playa, del sol, gastronomía, de todo. De todo. Porque no son de aquí, ¿o sí? No. No, ¿de dónde son? De Ponferrada. De Ponferrada, pero repiten, ¿verdad? Sí. Hola chicas, ¿qué tal? Estamos aquí na playa de Silgar disfrutando, verdad? Verdad. Sí, ¿no? Hombre, Aparte, vexo vos estupendas aquí, as dúas conxuntadas, morenísimas, porque Verdad. miren, claro, é que o fixo color. moi bo tempo. Sí, non? Home, Pero- un verano espléndido. Pero ti ves moita praia. Moito. Aquí a playa de Silgar? Sí. O sea, que eres asiduo de aquí da praia? Sí. Pero de onde eres? De aquí, non? De Ourense. De Ourense. De Ourense. E ves todos os anos aquí a praia de Silgar? Pois casi sí. Que nos podes contar que che guste desta praia? Gústame todo. Todo, Todo, o sea, encántame. todo. Sí, relación, servicios que ofrece a Sí, porque playa. calidad-precio, vamos. Calidad-precio. Increíble. Barato. E a ti? A min gustame moito, a verdad. Sí? Eu tamén son de Ourense, gustame todo o clima, que non, hombre, fai calor, a verdad que temos un verán moi bo. Ajá. Esto das predicións dos franceses, a verdad que dicían que íbamos ter un verán atlántico, temos un verán maravilloso, uns días de calor, eu creo que espectaculares. Eu non recordo aquí unhas temperaturas tan altísimas. Entonces, recomendarían a todo o mundo A todo o mundo que veña a Galicia, principalmente a Sanxenxo. Bo material, boa materia prima, todo o mundo sabe. Boa non... materia prima xa se ve. Bueno, pero bueno, no, do mar, riqueza neste mar, a verdad. Ei, que vou eu, que me toca a min. Eu tamén quero xogar ou que? Home, a min repartídeme cartas. Que tal? Que tal aquí? Ben. Xa ven vostedes que non só se ven a tomar o sol aquí a playa de Silgar, tamén se pode xogar as cartas, bañarse. Temos de todo, temos incluso os bares enfrente da playa, e moi importante, O dos bares, ou no? Totalmente. Por a noite, que tal? Muy bien. Sí, de fiesta, de maravilla, ¿no? ¿O qué? Tú no, ¿eh? Tú no. Pero el resto, bien. Sí, muy bien. Nada, que saco aquí o micrófono, escápame todos. Solo me quedo autóctono. Estoy de aquí de Sanxenxo. Sí. ¿Qué me vas a contar desta playa? A ver. Non sei, que é o mellor que hai. É o mellor que hai en Sanxenxo, verdad? Desde logo. Aquí desde pequeniños. Sempre, Os dous. sempre. Porque eu acórdome deste rapaz de pequeno, eu aquí con él, os dous xogando na area, verdad? Sempre. Home, de toda a vida. Hola, boa tarde. Boa tarde. Que tal, de Portugal, non? Sí. É que non sei por que me daba a mí, señoras e señores, que eran de Portugal. Estamos grabando para o programa Verán Verán. Sabedes aquí? ok. Verán Verán. Estamos no verán, verdade? Exactamente. De que parte de Portugal? Porto. De Porto, ti tamén de Porto. Porto, sí. E que estades de vacacións aquí? Sí. Sí, moitos días ou solamente unha escapadiña? Unha escapadinha mesmo. Unha escapadiña rápida, como a miña entrevista. Por que me estou mollando os pés, Dios mío, acabome de mollar. Chicas, gracias. Ok. Obrigado. Obrigada. E dende aquí, dende a playa de Silgar, Un saludo para Verán Verán. Seguimos en Verán Verán e como lles prometía na presentación vamos con dos persoeiros da escena galega e nunca mellor dito porque el é actor, guionista e tamén director. Está connosco hoxe Cándido Pazón, moi boas, benvido. Hola, que tal estamos? E digo doblemente benvido porque eu xa era un persoaxe que quería ter aquí, un persoeiro que quería ter aquí neste programa, e ben é certo que o intentamos fai unhas semanas, pero estaba ocupado ca súa profesión, neste caso ca Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia, unha mostra na que non adoita faltar, na que a máis este ano colaborou dun xeito especial, non é así? Contanos. Bueno, fixemos ali a estrea dun espectáculo que se titula As do Peixe, que é sobre a memoria das traballadoras da industria da conserva. Ribadavia é un sitio realmente de primeira para estrear, porque o festival buque insignia do teatro galego, e ademais tivemos o premio do público, que é un premio que o público fai por votación entre todos os espectáculos que veñen de todo o mundo, bueno, festival internacional, e por tanto finalmente pues acabamos moi satisfeitos da experiencia. Fala nese traballo, fala vostede do mundo do peixe e de toda esa tradición que ten moita relación pois tamén aquí ca comarca do Salnés, unha comarca na que vostede pois adoita estar por aquí facendo interpretacións e mesmo estreas en concreto no Concello da Illa. É habitual vela vostede pois que teñan ese privilexio de ser os primeiros en ver a estrea de moitas das súas producións. No caso das do peixe, do que estreamos en Ribadavia, a preestrea
o primeiro contacto co público fíxose na Illa de Arousa. Hai que dicir que a Illa de Arousa é o lugar onde se abriu a primeira fábrica de conservas no sentido moderno, no máis alá do que era Salazón. E, de feito, teñen ali un museo da conserva no que era a fábrica de Godai. Por tanto, era un lugar absolutamente indicado para facer ese, eu chamolle proba de mar, que é mirar como navega o espectáculo co público. A partir de aí, navega ben, pois veña a estrear. Entón fixemos, digamos, unha toma de contacto de mar e outra de terra dentro en Ribadavia. Por tanto, temos cuberto o espectro de públicos galegos. Vémolo tamén propiamente sobre a Estea, ben é certo que últimamente pois é máis coñecido quizáis por eses monólogos ou cando menos actuacións teatrais nas que sae vostede pois cun soliloquio en Estea só ante o perigo, nunca mellor dito, non sei se é pois eso, que se está poñendo de moda ese tipo de actuacións ou é que a necesidade obriga neste caso e as dimensións das compañías teatrais neste caso pois teñen que achicarse un pouco para adaptarse aos tempos, non? Bueno, no meu caso, eso que ti dis é máis ben consecuencia que causa. Quero dicir, eu levo desde os anos 90 facendo espectáculos, normalmente o que eu chamo de conto e comedia, tanto contar historias, contar contos como stand-up comedy, isto que hoxe en día chama monólogo, pero monólogo de, en fin, é un termo un pouco inapropiado, monólogo é unha persoa enriba dun escenario facendo calquera tipo de actuación teatral, pero en fin, xa nos entendemos. Por tanto, a min a crise pilloume con ese xénero xa en marcha, pilloume cos motores preparados. E non podo negar, e aí ti tes razón, que entón aproveito, efectivamente, que teño ese xénero traballado e que teño esa fórmula en marcha para poder sortear a crise pois un pouco mellor, porque efectivamente as compañías grandes pois teñen máis problemas para manter a súa vida, necesitan pois máis persoal, por tanto teñen máis riscos económicos, e despois as programacións municipais, ou, en fin, todo tipo de programacións cada vez contan con menos diñeiro, co cal necesitas ir con espectáculos de menos peso, non creativo, pero sí de menos peso económico. Por tanto, iso é unha consecuencia, non é unha causa. Neste caso, falando tamén da recuperación de outras tradicións galegas, como pode ser unha obra tan importante como Memoria dun neno labrego nese 50 aniversario da súa publicación, por don Xosé Neira Vilas, como todos vostedes saben, é unha obra que vostede quixo levar a Estea, recuperar eso e achegalo quizáis a novos públicos, non? Bueno, sobre todo achegalo a unha nova forma de encontrarse, porque quen queira ler o libro, que en principio é unha novela, está aí, estivo sempre, e é a novela galega que máis lectores ten na historia da literatura galega, máis publicacións, máis traduccións, por tanto, eu non pretendo, baixo ningún concepto, suplir iso, pero pretendo, ou pretendín, que puidéramos ter outra maneira de chegarnos a esa obra mestra da nosa literatura, e fixen pois esa adaptación ao teatro, neste caso a un espectáculo unipersoal, cando foi no 2011 o 50 aniversario, e realmente está a ser unha experiencia moi bonita. Imos facer en Santiago no mes de novembro a función número 100, e nos tempos que corren facer 100 funcións realmente importante. Estivemos, pois, aparte de toda Galicia, pois, en Uruguai, en Argentina, en Brasil, en Suiza. Quero dicir que ten o seu percurso internacional, e temos algo que é moi bonito de salientar, o apoio absoluto do autor, de Neira Vilas, que se converteu nun axente. El mesmo chama por teléfono os contratantes, os alcaldes, en fin, que se está movendo co espectáculo, está entusiasmado, sempre nos pregunta como vai a cousa, seguiu e segue en todo momento o percurso e o periplo do espectáculo. Con iso sí que non contábamos, e realmente é para estar moi contentos, porque nada máis ni nada menos que Neira Vilas, e realmente porta unha medalla no peito da que debes estar moi orgulloso. É un risco, non? Eso de interpretar unha creación de algún autor que sigue aquí entre nós, que pode xulgalo como di vostede, non é o caso de Boccaccio con ese de Camerón, que xa libremente pode vostede leválo a Estea para achegalo a toda Galicia. Pois sí, é un risco, pero, bueno, moitísimas veces hai que arriscar. Como digo os portugueses, quen non arrisca non petisca. E entón, pois, eu quería petiscar e arrisquei. Teño que dicir unha cousa, Neira Vilas é un señor que ten 85 anos,
e podía de alguna maneira ser cara a súa obra un pouco conservador no sentido de como é, non quero que me toquen. Foi excelente traballar, non digo con el, porque o traballo fixen eu, pero en ningún momento puxo un pero, entendeu os cambios que para converter iso nun produto escénico, comunicarme en directo co público, eu tiña que facer. Entendeunos perfectísimamente, defendeos, ademais, paraxes que están aí metidas, pasaxes, quero dicir, que están aí metidas, que non son propiamente do libro, porque eu necesitaba para... El defendeas tamén, xa casi as fai súas. Teño tido máis problemas con autores máis novos do que con unha persoa que nunha idade como a que el ten, podería esperar que non estivese tan disposto a que maleásemos a súa obra. Absolutamente, dixo, como material teatral cándido é teu, e quen sabe do público en directo es ti. Eu sigo o proceso e simplemente axudo. Iso é realmente moi bonito, porque, carai, estamos a falar dun consagrado absoluto. Un xesto con honra, claro que sí. E vostede arriscou con ese de Camerón, non sei que tal petiscou. Bueno, de Camerón sabía que sí, que era un texto moi simpático, atrevido, en canto que ten esa parte erótica, esa parte un pouquiño atrevida e que a xente xa espera de alguna maneira divertirse con ese texto, sobre todo nos tempos nos que estamos, en que a xente quer divertirse. Por tanto, eu sabía que as posibilidades de que iso me servise como plataforma eran grandes, e está a ser así. Non se está a representar tanto como se representou ou se representa as memorias, porque realmente houve un apretón máis aínda na crise neste ano 2013, un ano que en termos de programación é fatal, fatal, fatal. Os circuitos quedaron paralizados, non houbo unha serie de dinámicas que viña habendo e que facían que houbera unha serie de lugares onde se programase, iso todo se esfarelou, por tanto, o contexto, non só galego, tamén español, dos peores contextos para levar adiante un espectáculo. Entón, estou á espera de que se reactive e eu estou aí co espectáculo disposto. Por parte do autor tive menos problemas porque sempre se dixo non hai mellor autor que autor morto. É como, aínda que che vou contar unha anécdota, que resulta que cando fun registrar en autores a versión hai que registrala en autores, non? Dixeronme, bueno, e autor quen é? E eu dixen, bueno, o autor é Boccaccio, e que porcentaxe se lle asigna? E dixen, pois ninguna, porque morreu. Non, porque aquí nos figura Boccaccio como autor. E non había, estiven discutindo como 10 minutos, ou, bueno, quizás menos, coa persoa, era unha muller, que facía o registro sobre que ela lle constaba no ordenador que Giovanni Boccaccio vivía e que había que asignarlle unha porcentaxe. E eu dicía, de verdade, isto é século XIV. Finalmente, como mirou tan seguro, dixo, bueno, vou no investigar. Nunca máis me chamou, supoño que investigaría e que miraría que sí, que Giovanni Boccaccio morreu no século XIV. E igual se está enterando agora, non? De que pasou? Pois posiblemente, posiblemente. No seu haber, conta con numerosos premios en teatro, a máis premios que veñen un pouco, a parte dese do público que decía vostede de Rivadavia, tan destacado por vir de quen ven, neste caso, tamén conta no seu haber, como decía, Max de Teatro, María Casares, moitos deles por guión. Eu non é cuestión de soltar aquí a retaíla de galardóns, pero sí son moitos. Eu quería de todos estos que me dixese vostede cal foi o máis especial e por que motivo. O máis especial é o primeiro, porque te anima, foi o Premio Xeración Nos de Teatro Infantil, co Merlo Branco, e de alguna maneira che di, pois tira pa diante, porque parece que tan mal non o faz, que che deron un premio. Entón, tes 28 pico anos, 28, 29, non lembro, eso. E despois o último, porque é o máis recente, e por algo que ti dixeches, porque é o público que deposita ali, despois de mirar un espectáculo, un voto, porque non me vou quitar méritos, que nos quiten os demais, pero é certo que os premios, María Casares, Max, teñen algo sempre de relativo. Hai moitísimas circunstancias que influen para que o mellor un ano tes un espectáculo excelente e marcha de vacío, nada, e outro ano tes un espectáculo mediocre e por unha serie de circunstancias resulta que ten un premio. Eu, naturalmente, poño os meus premios nos currículums, presumo deles porque profesionalmente me vai ben, pero tamén non son parvo e sei realmente o valor real que teñen. Relativizo, teñen un valor, en fin, que hai que
circunscribir a unhas circunstancias. No caso de Ribadavia, pois o público foi a todos os espectáculos, porque Ribadavia sempre está cheo, e bueno, depositou un voto. Entón, realmente nos deixou moi satisfeitos ese veredicto. Un veredicto que chega case de inmediato que fai referencia aos programas de televisión. Vostede tamén fixo nesa vertente súa de guionista. Despois falamos da de actor, escribindo os textos para series tan exitosas como poden ser Mareas Vivas ou Pratos Combinados, que mellor os que dan a cara, neste caso foron outros actores e actrices, pero sí houbo un traballo detrás aí de televisión que si sempre é máis recoñecido. Que diferencia principal encontra vostede en escribir textos que vostede propio vai a levar a escena ou escribir para os demais? A ver, eu en televisión basicamente escribín nunha ou dúas temporadas de Mareas Vivas e moi pouquiño en Pratos Combinados, e nunha serie que houve antes que se chamaba A Familia Pita. Teño que decir que a min escribir para televisión series non me produce unha imensa satisfacción, porque non escribes desde a liberdade. Non escribes desde a liberdade en absoluto porque normalmente as televisións e a televisión galega dunha maneira moi especial teñen moitísimas cortapisas para que se poida traballar nunha dirección ou noutra, e non digo meténdose en profundidades nin en digamos, discursos políticos, non me estou a referir a iso, Por exemplo, ti escribes sobre unha taberna nun porto, como era o porto de Portozás, e rápido che din que aí din cousas, que hai un ton, que se pelexan, que din palabras, que beben, non podían beber. Claro, como non poden beber nunha taberna, decíamos, non, a ver, nunha taberna era que non se bebe, non é taberna, non poden beber alcohol, como non van beber, non poden... Había un monte de... Isto é por un exemplo. Pero máis alá disto, que un o asume e o comprende, porque un non é parvo e sabe onde vive, hai algo que ten unha lógica inmensa, e é que a televisión é unha gran maquinaria, cos tempos moi marcados, con produción que vale moito diñeiro, e o guionista ten que entrar como unha peza que funcione perfectamente nesa maquinaria, e aquí sí que non me estou queixando, ten que ser así. Ti, guionista, és unha peza dunha maquinaria, e non podes nin retrasar, nin facer que esa maquinaria funcione mal. Entón, iso fai que traballes nos tempos, nunhas limitacións moi grandes, que digo, son e teñen que ser así. Sucede que a min, porque podía facer outras cousas no mundo do teatro, non me apetecía demasiado traballar desa maneira, traballar como unha peza pautada dunha maquinaria. Outra cousa será traballar para o cine, eu non teño esa experiencia, pero para a televisión realmente necesitas estar absolutamente metido. Cando estás traballando por unha serie, metido e únicamente metido nesa serie. Non podes estar compaxinando con outras cousas, tens que vivir día a día para iso. Se o aceptas, pois maravilloso, pero se non o aceptas e és infeliz e podes facer outras cousas, que foi o meu caso, pois acabas facendo outras cousas. Pois a vostede que lle gusta tanto a nosa cultura galega e recuperar esas tradicións, o que si é tradición aquí nas Rías Baixas non podía ser de outro xeito, é a produción dun dos viños brancos máis coñecidos dentro e fora das nosas fronteiras, e agora íbamos a iso, a brindar polos futuros éxitos seus no teatro, mentres, se me permite, os deixamos cunha nova actuación desta rapaza que se intenta tamén abrir un oco no difícil mundo da música, como lles decía, ela é Mare, agora vai nos cantar Metamorfosis, mentras nos imos coñecendo un poquinho máis desas moitas anécdotas que deixa o teatro, e agardamos que sigan deixando para o noso convidado de hoxe, señor Pazou. Saúde! Saúde! Aí está. Cuentos de hadas, tampoco en las brujas, no vale de nada esperar un caballero que te salve con su espada, tan solo con tus manos podrás ser liberada. Voy caminando por las calles, vigilando cada esquina del vacío. Mi cuerpo siente el frío, es la noche que se cala en mis huesos. Llorar ya no sirve de nada. Corro, mis pasos son pesados, empiezo a sentir el calor entre mis manos. Mi mundo va cambiando, me voy transformando. Mis ojos acechando en la oscuridad están mirando. Hago un escudo en mi mente, una lucha
que mantengo por fuera, por dentro. Soy la diosa en mis nubes, la princesa de mis cuentos. Tristes historias me bañan en silencio, tristes cuentos sin un final escrito. Busco mi pluma para poder plasmar mis sueños rotos ante estos dos viejos folios. Que no se los lleve el viento, quizás tan solo no sean cuentos. Hoy voy a luchar, aún estoy a tiempo, buscando la salida a mentiras antes desconocidas. Busco un descanso eterno en mi guarida. Ojos que no ven o que no quieren ver, manos que no dan o que no quieren dar, palabras que te dañan cuando no las sabes controlar. Pero qué más me da, la lluvia todo pronto llevará. Hoy voy a barrer este suelo de tanta basura que hay. Y a veces no es poder, a veces es querer. Tan solo por tener los medios no vas a lograr ser alguien. Más logra quien lucha y se levanta aunque se cae. Aunque la herida sea fuerte y grande. Las semillas sembradas por las inseguridades de mi vida, por mis miedos, por mis pesadillas. Corro, mis pasos son pesados, empiezo a sentir el calor entre mis manos. Mi mundo va cambiando, me voy transformando, mis ojos acechando en la oscuridad te están mirando. Pero dan, pero van ellos primero. Si no dan, espero, pero dan, pero dan, pero si no dan, espero, van ellos primero. No lo quiero, no lo veo, ahora yo primero. No me dan, pero no me dan, pero no lo dan. No lo quiero, no lo veo, ahora yo primero. Sola vagabundeo, me dan, pero dan, pero van ellos primero. Si no dan, espero, pero dan, pero dan, pero si no dan, espero, van ellos primero. No lo quiero, no lo veo, ahora yo primero. No me dan, pero no me dan, pero no lo dan. No lo quiero, no lo veo, ahora yo primero. Sola vagabundeo. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas, pídeo polo seu nome. Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrécenlle Verán Verán. E seguimos aquí en Verán Verán co conselleiro de Presidencia, Administracións Públicas e Xustiza, tamén o vicepresidente da Xunta de Galicia e secretario xeral do PPDG, aquí, como digo, en Galicia. Benvido a esta edición de Verán Verán. Moitas gracias. Precisamente cando xa estamos na nosa recta final, tamén termina esta tempada estival na que moitos tiveron vacacións. Non sei se vostede tivo un momento para uns días de descanso, non foi posible. Sí, a verdade que sí, que algún día que se agradece sempre. Este ano tive incluso máis que outros anos, en fin, por unha serie de circunstancias, sí que podo decir que este ano algún día pude encoller e se disfruta moito, a verdade. Cas pilas cargadas, entón? Eu espero que sí, que remedio queda. Ahora xa ven un traballo forte por diante, pero xa digo que estes días, aparte, o tempo acompañou, co cal non hai queixa. O que sí, tamén estivo estes días, como vostede sabe, por aquí polas Rías Baixas e tamén
ven de rematar as súas vacacións o presidente do goberno, don Mariano Rajoy. Non sei se vostede tivo a oportunidade, como tiveron moitos políticos e moitos compañeiros de partido seu aquí en Galicia, de compartir algún momento das súas vacacións. Pois o último día que fiz aquel pequeno paseo, despois hubo unha comida, aí sí que puden estar, o resto do tempo a verdade que non, e que si o vía no periódico, que moitos acompañaban ese camiño que fai sempre a estar Menteira, que máis está moi ben, porque é unha ruta así axuda un pouco a dala a coñecer. Xa digo, non, ese último día, pero os restos días non, pero sí que hubo moita xente que estuvo con ele. Ademais, non sei se teño curiosidade por saber se hai certa vinculación, ainda que eso sexa emocional, porque como xa moitos dos nosos telespectadores saben, don Alfonso Rueda ten antecedentes no mundo da política, non só un conselleiro por parte dos Baden-Lenzuela, como dirían na miña terra, por parte materna, senón tamén por parte de seu pai propiamente dito, que foi senador, tamén tivo responsabilidades en Costas, e tamén se di que foi a man dereita de don Mariano Rajoy aquí na Deputación pontevedresa. Non sei se esa relación de seu pai ca política, deses antecedentes familiares, o levou a vostede, pois eso, a motivalo a entrar de cheo xa propiamente neste eido. Si non, bueno, ao contrario, meu pai decía que non me metera en política, que daba moitos disgustos, pero bueno, sí, sempre tive ese gusanillo, vía o el, bueno, eu sempre digo que se algunha cousa boa puden e eu ainda podo facer en política, pois eu teño que agradecerlo a él, a súa maneira de ser, a súa maneira de ver as cousas, e foi que me meteu ese gusanillo, pero insisto, sempre me decía que non me metera neste mundo que era moi complicado. Non lle fixe en casa, non sei se fixe ben ou mal, ahora xa ten pouco remedio. Bueno, de todos xeitos, xa cando vostede era secretario das Xuventudes, das Novas Xuventudes do PP aquí na provincia de Pontevedra, xa apuntaba maneiras, non? Xa seu pai aí diría, o rapaz segue os meus pasos, cando menos. Xa non decía, ti fai o que queiras, que xa eres maiorciño, pero, bueno, a verdade é que eu sempre que lle pedín consello, nunca se meteu, a verdade, sempre aí me respetou bastante, bueno, estou seguro que ás veces pensaba que me estaba equivocando a unha cousa que facía, pero sempre me respetou, sempre que dime consello mo deu, e a verdade é que ahora que xa non está comigo, morreu un ano e medio, boto de menos para pedir un consello. Claro que sí. Neste caso, vindo vostede da canteira do Partido Popular de Galicia, e tal e como están as cousas arestora, non sei como ve a motivación na xente nova que ven nas filas do PPDG. Pois mire, sempre difícil, meter a xente nova en política, sempre hai moito recelo, sempre, máis eu entendo perfectamente, hai un montón de cousas, e máis agora que poden resultar máis atractivas que a política, agora máis difícil que nunca, porque a política non o vamos a negar, ten o descrédito que ten neste momento por unha serie de razóns, e todos temos que traballar para combatir iso, pero bueno, ao final, pois hai que decir que se sempre é un valiente para entrar en política, é moito máis se é novo, un que se xa novo se mete en política agora, moito máis o é, moito máis motivado está, e hai que agradecerlle moito máis. Hai, afortunadamente, xente nova que sigue querendo entrar en política e sigue querendo facer cousas. E como secretario do Partido Popular, como están os ánimos na familia dos populares galegos xa no ámbito de todas as cidades, en termos xeralizados? Pois temos que estar con bo ánimo, as dificultades son as que son, por moitas circunstancias, e o que temos por diante, xa dicía que sempre é difícil traballar en política, moito máis nestes momentos, e moito máis coa situación económica que temos, xa digo, co que pensa moita xente do que o labor político, que temos que seguir ganándonos a confianza e ter ánimo, e que se non tuveramos ánimo, entonces as cousas serían moito máis difíciles. Eu vexo a xente animada, conscientes de que, en fin, que as cousas non van a ser fáciles, pero xa non estaba fácil antes, e fomos superando obstáculos. Eu creo que ahora que se abre outra vez o curso político, que vamos a abrir agora, afortunadamente, vexo a xente con ánimo, aínda que, xa digo, ás veces as cousas son difíciles e costa seguir adiante. Neste caso, dentro dos políticos máis valorados, dentro desa situación xeralizada de descrédito, como di vostede, un dos máis valorados daqui de Galicia, aparte dese desgaste que se lle acusa o poder, é o presidente da Xunta de Galicia, o que vostede coñece moi de preto, porque evidentemente traballa cóbado con el desde fai moitos anos, xa é a segunda legislatura, pero xa hai un pasado anterior. Xa sei que me vai a decir que queda Feijóo para rato aquí en Galicia, pero pensa vostede que ten cualidades de sobra para ser o presidente non só de Galicia, senón tamén de todos os españois? Pois ten cualidades de sobra para facelo ben en política, e xa non é ningún descoñecido, xa vai ser esta segunda legislatura, o quinto ano de presidente da Xunta, se sigue así, e a xente non sigue apoiando, é porque pensa que, especialmente Feijóo, o fai ben e o votou para ser presidente de Galicia. Ahora acaba de empezar a segunda legislatura, de verdade, plantexarnos agora mesmo cos problemas que ten Galicia, calquera outra cousa que non sexa traballar aquí. Eu, como decía vostede, estuve con el
moito tempo, e como non lle ves só a él ningún planteamento que non sexa traballar aí, falar de calquer outra cousa, de verdade que non ten moito sentido, eu comprendo que sempre é unha pregunta que se pode facer, que sempre é unha cousa que chama a atención, pero eu o vexo concentrado aquí e non o vexo en ningún outro sitio, sinceramente. E os que sí están traballando nestes tempos difíciles económicamente e tamén a veces tamén de motivación, eses alcaldes de Galicia que teñen que facer o mesmo cando menos con menos financiamento. Cal é a fórmula, ou cal pensan vostedes que é a fórmula dentro do goberno galego para adelgazar as administracións pero gañar ao mesmo tempo en efectividade? Non é fácil, pero se pode facer. A administración medrou moitísimo, como medraron moitas cousas, cando había cartos, cando probablemente non había que facer os aforros que hai que facer ahora, apretarse o cinturón, e, polo tanto, igual que antes crecimos, ahora temos que asustarnos o que hai, se a xente se está pedindo que faga un esforzo, as administracións temos que facerlo igual, e nós levamos 4 anos con moito camiño andado, no ano 2009, onde non era o mellor tan fácil ver que había que reducir a administración, porque ainda había cartos, ainda non era a situación mala realmente que temos agora, xa empezaba, pero non era tan mala como agora, xa empezamos a facer cousas, e, bueno, imos a seguir facendo, eu creo que se pode seguir sendo máis eficientes gastando menos, e os alcaldes son os primeiros que saben, probablemente esa cercanía que teñen coa xente e se obligue aínda máis, incluso que a Xunta de Galicia, a darse conta de que a situación é a que é. Nós nos damos tamén, pero os alcaldes son os primeiros que ven e que teñen que seguir prestando moitos servicios, agora con menos cartos. Por lo tanto, o día dos alcaldes non é fácil, pero eu cando vexo moitos alcaldes que levan moito tempo gobernando, a xente lle sigue dando a confianza, iso quere decir que este mensaxe o entenderon hai moito tempo. E para evitar duplicidades, esa frase que está tan de moda últimamente e relacionado tamén con esta administración local, cal pensa vostede que é o vieiro agora que se está a falar, que si mancomunidades, que si deputacións, cal é a fórmula ideal de coexistencia para vostede? Pues mire, primeiro unirse, hai moitas cousas que, decía que antes que había recursos para todos, se podían facer por separado, ahora os alcaldes, volvo a decir, son os primeiros en entenderlo, se dan conta de que se unen para prestar unha serie de servicios que antes cada un facía por separado ou non van a ser capaces. Por lo tanto, nós o que estamos intentando é, bueno, pues apoialos en todo eso, as subvencións que estamos dando teñen preferencia aos alcaldes que se unen, que se xuntan para prestar un servicio respecto aos que queran facendo por separado, e respecto a diputacións e outras administracións, o que temos é que sentarnos e decir, vamos a ver, que estamos facendo cada un, a que nos dedicamos, e que estamos facendo os dous o mesmo. Podemos facelo unha administración e outra se pode dedicar a outras cousas. Moitas veces a resposta é sí, por lo tanto, o que temos que evitar é iso, estar prestando dúas administracións o mesmo servicio, é dicir, duplicando o gasto, que ao final son cartos públicos, en cambio deixando de atender outras cousas. Eu creo que, ao final, a reforma administrativa, que parece moi complicada, e en certa parte o segredo simplemente é iso, é sentarse un pouco a pensar, e darnos conta de que ás veces hai dúas administracións facendo un servicio con que unha preste é suficiente e podemos dedicar eses cartos a outras cousas. E ese é o segredo, a partir de aí podemos dar moitas voltas, pero se entendemos eso, e creo que vamos entendendo todos, tenemos moito camiño andado. Esas cousas antes nin se planteaban. E o que tampouco se pensaba era na fusión dos concellos, e xa vimos na práctica, xa existe ese concello de Oza-Cesuras. Non sei se vostede ve que a curto ou medio prazo hai posibilidade real de que se fusionen máis concellos, que os podamos ver pronto. O Oza-Cesuras foi o primeiro non de Galicia, de España, moitísimo tempo, e tuvo moitísima repercusión precisamente por iso, porque os concellos non se planteaban en ningún caso, e hai moitos concellos por aí adiante en España, moito máis pequenos dos que temos en Galicia. Hai concellos de 60, 70 habitantes que se falas de fusión a provincia de Burgos, por exemplo, che din que nin de broma. Eu estou seguro que pouco a pouco se darán conta de que a fusión, polo menos é unha posibilidade, non hai que velo como algo imposible, como algo que non se pode nin plantexar. Oza-Cesuras abriu un vieiro por aí, e eu agardo que de aquí en adiante outros concellos, se queren, sigan por ese camiño, pero estou seguro que algúns voluntariamente acabarán facendo. É onde xa están a traballar varios concellos de xeito pois xa non mancomunados, senón dunha forma máis conxunta nese plan galego de emerxencias. Como está a día de hoxe ese plan que lle podemos decir aos distintos concellos de cal vai a ser a súa xestión, a súa atención en materia de emerxencia? E nós temos un objetivo, que Galicia ten a comunidade autónoma de España con máis núcleos de población, onde a xente estaba diseminada, e ao final o plan de emerxencias galego que ten un objetivo claro, que é dicir que cada galego ou cada galega viva onde viva,
en 20 minutos ten que ter un servicio de emergencias profesional, cos medios suficientes que o poida atender. E, polo tanto, eso implica a Xunta, implica as diputacións, implica os concellos temos que pedir a súa axuda. Ao final están dando servicio aos seus veciños e, polo tanto, para conseguir eso, que cada galego a 20 minutos, se lle pasa algo, e chegue o camión de bombeiros, e chega a ambulancia, e chega un servicio de emergencias, protección civil, que vai atender cos medios suficientes, eso implica o esforzo de todos, implica moitos cartos, e ás veces os cartos en emergencias pois non lucen tanto como outros, porque afortunadamente, hasta que fan falta, parece que non hai unha inversión ali, pero hai que facela igual, e, bueno, ahora que estamos vendo co tema dos incendios e con outras cousas, as emergencias e o investimento en emergencias é necesario, ojalá que nunca haya que tirar del, pero hai que telo aí, e temos que facer un esforzo importante. O mellor deixar de facer outras cousas que antes se podían facer e investir en emergencias. O fío dos incendios do que vostede me fala, e, bueno, estamos a falar, desgrazadamente, estes días en todos os medios de comunicación, e sendo vostede o titular da carteira de Xustiza en Galicia, están as leis o suficientemente axeitadas para, no senso de ser disuasorias, para evitar eses incendios, e dunha vez que se producen, pois que esa xente pois teña o tratamento que merece un delito de tal calibre? Seguramente se poderán endurecer máis as penas, pero eu creo que hai unha cousa fundamental, é que plantexar que alguén, por desgracia sí que os hai, pode ir por ali prendendo lume, poñendo en risco a vida de moita xente, as casas de moita xente, ás veces é moi fácil, porque ir por unha pista das moitísimas que temos en toda Galicia, prenderlle lume ao monte, se hai vento, e crear unha desgracia, motivar unha actuación para apagar lumes que supoñen moitísimos cartos que salen dos impostos da xente. Creo que endurecer penas sí que pode ser un camiño, pero sobre todo é facer todo o posible para que aqueles que queiman o monte, e os hai, non hai ninguna dúbida a estas alturas que a inmensa maioría dos incendios son provocados, por desgracia, hai poucos incendios que se deban a casualidade, e mesmo a negligencia da xente, a maioría son provocados, a esa xente hai que perseguila, e se lle está perseguindo, cada vez se dedican máis medios policiais, cada vez a Xustiza ten máis claro que esa xente non hai que ter nin piedade nin cuartel con eles. Eu aproveito aquí para mandar outro aviso outra vez a xente que se lle pode estar pasando pola cabeza queimar o monte, que hai, que cada vez o peso da Xustiza ten que caer, e vai caer máis en riba deles. É intolerable o que está facendo algunha xente, o que estamos vendo estes días, eses incendios brutais, detrás dos cales moitas veces hai, digo, a inmensa maioría, a man de unha persoa que ao final son auténticos delincuentes que pegan lume ao monte, é moi fácil e despois provocan o que provoca. Unha vez nos xulgados, sabía vostede que cando lle axudicaban pois Xustiza era unha carteira complicada porque xa traía pois certo déficit de atrás en persoal, en infraestructuras, en informatización, en posta ao día nas novas tecnoloxías. Como evoluciona a Xustiza aquí en Galiza, conselleiro? Aquí estamos intentando facer un esforzo importante, a verdade. Eu, mire, cando cheguei xa había moito traballo feito, e hai que seguir facendo edificios, hai que seguir investindo moito en implantación de novas tecnoloxías. Eu creo que a Xustiza é dos campos onde máis hai que aplicar todas as posibilidades que dan as novas tecnoloxías e onde máis se agradece, ademais, porque o efecto se ve inmediatamente. Temos que seguir facendo investimentos importantes. Creo que hai moi bons profesionais en Xustiza, sempre din que necesitan medios e teñen razón. Bueno, pois, eu me alegro de que o presuposto da Xunta, que tuvo que baixar moito estes anos, porque todos os orzamentos baixaron, o presuposto dedicado a Xustiza intentamos mantelo sempre igual. Eso creo que sae bastante, e en canto os presupostos podan aumentar, os primeiros que aumentarán serán os de Xustiza, eu agardo así. Pois neste caso tamén, por último, xa no eido da Xustiza, hubo unha novidade importante este ano que viña imposta dentro do Goberno Central, que son esas taxas. Non sei de que xeito se ve afectado a Xustiza en Galicia nos termos que vostede coñece. Mire, tivo moitas críticas, e a verdade é que tivo críticas prácticamente generalizadas, foi unha decisión do Estado. Nós o que temos que facer é as taxas que ter os medios para que a Xustiza funcione ben. Agora que xa se leva un tempo aplicando, bueno, pois eu creo que daqui a final de ano será o momento de avaliar máis ou menos o impacto que tuvo a aplicación das taxas, e estou seguro de que se hubiera que facer algún tipo de rectificación entre todos, pois haberá que facela. Nós xa dixemos no seu momento dende a Xunta de Galicia que, en fin, que era un tema que había que ver, e cando menos era discutible. Vamos a ver os resultados. Insisto, se hai que arreglar alguna cousa, espero que todos sexamos suficientemente intelixentes para darnos conta disso. Hai moitos temas que quería tratar con vostede, conselleiro, porque a súa carteira é ben ampla, pero o tempo xa ve da entrevista é o que tiñamos, e chegamos ata este punto, e comezamos, se me permite, rematamos precisamente onde o comezamos, co seu tempo de lecer. Non sei se tivo oportunidade de volta a España, o paso de la vuelta por Galicia nestes días. Sí, a verdade que vin a primeira etapa, vin aquí a chegada en Sanxenxo, máis unha etapa que saleu de Vigo,
rematou aquí no Monte Lobeira, aquí pertiño, bueno, pois puden seguir na súa inmensa maioría, a verdade que é unha gozada. A mí me gusta moito o ciclismo, é unha oportunidade que tiven, que me ofreceron e que non a quixen rexeitar, non poder ver a carreira desde dentro e ver, ademais, que me chamou a atención, só esperaba, pero hai que verlo, a cantidade enorme de xente que se botou as rúas, as carreteras por onde pasaba. Creo que foi un acerto traer a volta aquí, creo que hai pouquísimas oportunidades como a volta ciclista para vendernos caro exterior. O da Batea creo que foi un bombazo, allá nos coñece moitísima xente, oxalá moitísima xente de fora de Galicia e fora de España encargue moito o Mexilón aquí, Mexilón galego. Bueno, pois a raíz deso, creo que un escaparate publicitario que non podíamos perder, que o fixemos a parte de oportunidade deportiva e, en fin, esas paisaxes que se ven desde o helicóptero e que mostra a cámara, está moi ben que nos coñezan e foi unha boa oportunidade. Pois nos recuperamos, se lle parece, parte desas imaxes. De feito, é o seguinte reportaxe que imos a ver, ese paso da volta ciclista por aquí polas Rías Baixas, moito máis aló do eido deportivo, vemos pois esa felicidade que deixou un evento deportivo tan importante. É o reportaxe que ofrecemos a continuación e lle agradecemos, conselleiro, a súa presencia aquí cun brinde cun dos mellores albariños que temos no mundo inteiro e que por fortuna temos aquí xusto por onde pasou a volta ciclista, aquí, neste caso, nas Rías Baixas. Moi ben. Saúde, conselleiro. Saúde. Se por algo se caracterizou a primeira etapa da Volta Ciclista a España foi pola súa xente. Xente en Vilanova de Arousa e xente en Sanxenxo. E tamén entre medias en Cambados, Endena, Vilalonga ou Portonovo. Xente a esgalla. Xente miúda. Xente menos miúda. Xente presumida. Xente con gafas de sol e outra un pouco máis recatada. Xente que se toma as cousas con calma e se toma algo. Xente bailando. Xente con sorte. Xente saudando e máis xente. E antes de que aqueles que corren botasen a andar, tocou comprobar que a batea servía. Que un non se caía e que a marea finalmente si ia a subir ata colocar a rampa ao nivel necesario. E logo chegou a xente importante, a escoitar os himnos e a cortar a cinta. Entón foi cando comezou o espectáculo. Algúns principiaban con calma, pero logo xa foron acelerando. Todo o ano agardando algo que logo pasa tan rápido, porque estes o que queren é ir rápido nas súas bicicletas. E foron chegando pouco a pouco a Sanxenxo. Algúns incluso non se enteraron de que a crono era por equipos. Os que lles foi mellor reclamaron a atención de todos. Outros tocoulles recibir ánimos e folgos. Porque a volta, malia que o primeiro día foi espectacular, non se para. O único que lles faltou aos ciclistas foi petar nas portas de cada casa, porque o pelotón cruzou o Salnés de arriba a baixo, entrando por Pontevedra, pasando logo por Pollo, Sanxenxo, Meaño, Ribadumia, Meis, Vilagarcía ou a Illa. Ninguén faltou a cita. Foi unha etapa con caídas e tamén cun intento de escapada que non fructificou. As estradas de novo estiveron cheas de xente, de todo tipo. Lobeira foi o centro de peregrinacións, de familias, de pequenos e maiores, e, sobre todo, de xente que lle gusta saudar a cámara. Os ciclistas non debían despistarse coas vistas, estupendas dende o alto. Ou mellor dende aquí. Bueno, mellor dende aquí. E chegaron eses tolos da bicicleta devorando metros en busca da liña de meta. Intentouno un italiano, pero finalmente gañou un americano, Chris Horner, de 41 anos, do Radio Shack, que levouse ademais o agasallo do primeiro posto da xeral. Pegadiños, a 3 segundos, entraron os dous españois favoritos á victoria final, Valverde e Purito. E así, un ano máis, o Salnés vibrou coa volta, e viceversa. Para deportistas de alturos que visitaron estes días a capital de Galicia, a selección española de baloncesto concentrouse en Santiago para disputar un animado encontro. Neste caso, contánoslo dende Santiago de Televisión con test de cultura general incluído.
Despois de 30 anos en pisar a cidade, a selección española de baloncesto ven a Compostela para disputar un dos partidos preparación para o Eurobásquet de Eslovenia en setembro. Están a piques de entrar por aí o autobús da selección, ímolo ver porque ven a Santiago a xogar coa selección de Macedonia. Desexámoslle moita sorte, pero antes do partido ten unha cita con Compostela. ¿Cuál es el punto fuerte que tiene ahora mismo la selección? ¿Cuáles son sus valores? Pues yo creo que es el equipo que es. Sí, el equipo, el grupo humano de jugadores. Falta Gasol, falta Navarro, pero aún así son equipos. Yo creo que es la mejor de las que hay ahora mismo en el Eurobásquet. En el Mundial no, porque está Estados Unidos, que es mejor. Sí, pero yo creo que puede ganar. Me gusta la selección porque es española. Eso puedes contar. Pero vamos, no soy aficionado al baloncesto, la verdad. Me gusta, cuando juega la selección española, que gane, por supuesto. O sea que hay posibilidades este año de conseguir el tercer Eurobásquet. Seguro, segurísimo, vamos, que lo conseguimos, sí, seguro. Sí. ¿Sus hijas van a ver el partido esta noche? Yo creo que sí. Estaban comentando que iban a ir, no sé. Además me ha dicho una de ellas que estaba por ahí, dice, vete por allí que iban a ir a la catedral esta mañana. Como hace 30 años que la selección no viene a Compostela, queríamos recomendarles, si usted se encuentra a los jugadores por aquí, qué hay que ver en Santiago, cómo cambió Santiago en los últimos 30 años, qué no se pueden perder. Hombre, en Santiago hay muchas cosas bonitas. Yo estuve otro día en un sitio que no había estado nunca, en la ciudad del... ¿Cómo se llama eso? De la ciudad de la cultura, ¿no? Se llama. Eso es precioso, me encanta. Vamos, eso es una cosa maravillosa. Ahora van a venir mañana unos amigos de Santander y hemos recomendado, van a hacer una visita allí, una visita guiada y todo. O sea, que está aquello precioso. A ver, me encantó. Voy a volver otra vez. Podemos recomendárselo entonces a Gasol y compañía, ¿no? Si lo veo, sí. Si lo veo, sí. Estamos aquí con dos cheerleaders de la selección española. ¿Cómo os llamáis? Elena. Alba. Bueno, explicarnos un poquito para la gente que vaya a ir a ver el partido, qué es lo que hacéis vosotras. Bueno, nuestra función es animar al público en los tiempos muertos, en los cambios de cuarto y que se lo pasen bien y crear un buen ambiente en el partido. ¿Cómo reacciona un poco la gente cuando salís vosotros en ese momento de descanso? ¿La gente está más relajada? ¿Cómo es el ambiente en esos momentos? El ambiente en los partidos de selección española es súper animado, la gente tiene unas ganas de fiesta y unas ganas de cantar, bailar y la verdad que siempre nos reciben súper bien y nos aplauden un montón y se involucran muchísimo y sobre todo cuando hacemos acciones de animación para cantar y bailar con el público, pues la gente participa mucho. Como pensamos que es muy importante conocer al rival, ¿no? A la hora de enfrentar un partido, vamos a hacer una serie de preguntas sobre cómo conocemos aquí a Macedonia, a nuestro rival. A ver si sabéis cuál es la capital, por ejemplo, del país. De Macedonia, ahora mismo no es. Paso palabra. En geografía estoy un poco... no sé decirle. Ahora te iba a decir una broma. Manzana. ¿Cuál es la capital de Macedonia? ¿Tú sí? Skopje. Oye, muy bien. No lo recuerdo. ¿Ankara puede ser? No. Yo soy de ciencias, ¿no? No. ¿Con qué países limita Macedonia? Tampoco. Yo, para extranjero, he estado en Francia, pero nada más. No. Ninguno. Puede ser con Serbia, ¿puede ser? Puede ser. Puede ser con Serbia. Puede ser con otro país balcánico por ahí. Tú que te lo sabes, hombre, tú que has estudiado. Letonia, por esa zona, no. Balcánico. Está Macedonia, Serbia. Limita con Grecia y Rumanía. No. Pues la verdad es que no, tampoco. Yo no sé dónde está, Albania creo que también, Albania seguro, sí. Albania y no sé, pues alguno por ahí. Sí, por ahí. Bueno, muy bien, falta Grecia. Grecia. ¿Tú? Turquía.
¿Turquía? ¿No? ¿Tú sabes cuál qué? No, tampoco. ¿Sabéis de qué país se independizó Macedonia en el año 91? Bueno, ¿de cuál? Ni idea. Bueno, pues de Yugoslavia. Exacto. Muy bien. He oído algo de eso, pero no pongo atención a las cosas. Ya somos gente muy mayor ya. ¿Sabéis decirme 3 jugadores del equipo de la selección de baloncesto de Macedonia? Ni uno. No sé ninguno, no sé ninguno. En este caso es deportiva. ¿Sabía decirme algún nombre de la selección de baloncesto de Macedonia? No, bueno. No conozco los españoles, conozco algunos, pero no todos. Voy a conocer los extranjeros. No, la verdad que no. No. Nos pillas ahí. Ni uno. Ni uno, vamos, no. Ni uno. Ni idea. Yo es que el baloncesto extranjero poquito. Seguimos a España, pero... ¿Algún nombre hoy? Sí, algunos sí. Pero, Muy raros todos. sí, bueno, como para nombrarlos. A ver si los jugadores conocen un poco más al equipo, ¿no? Esta noche. Esperamos, Sí, seguro, mejor, vamos, seguro. Lo seguiremos ahí, si es el partido, seguro. Entonces la capital, la manzana, habíamos quedado. No, es broma, la capital es Skopje. Muy bien, muy bien. E máis deporte, desta volta propio precisamente do estío. Desde Televigo, as nosas louras habituais, María e Yasmina, propóñenos subirnos ás motos acuáticas para modelar o corpo, facer deporte casi sen darse de conta e, sobre todo, pasando moi ben. El verano no solo sirve para ir a la playa, sino también para practicar cantidad de deportes. ¿Tú qué opinas, María? Que, por ejemplo, las motos acuáticas va a ser nuestro nuevo deporte favorito. Ya veréis qué tal se nos da. Hola Arturo, ¿qué tal? Hola. Cuéntanos, ¿cuánto tiempo llevas haciendo este deporte de moto de agua? Bueno, en el mundo de la moto, como empecé a trabajar en una náutica, pues llevo desde el 92, que empecé como el presidente de la Federación de Motonáutica. Pero bueno, a practicar y a correr, bueno, pues ya desde el 95 así, pero a correr desde el 2006 aproximadamente. Y cuéntanos, ¿cómo fue ese primer contacto con la moto? ¿Te caíste mucho? ¿Tuviste miedo? No, bueno, lo que buscas siempre es adrenalina, porque si vienes del mundo de la moto, así, siempre buscas cosas que corran y que se muevan, y esto es una de ellas, y es un aparato con el que haces mucho deporte. O sea, ya que estamos encima de ella, ¿de qué está compuesta esta moto, las partes? Pues es algo muy sencillo, es un casco de fibra de vidrio, pues de 3 metros, 30 centímetros aproximadamente, un motor de 260 caballos y la propulsión es a base de una turbina y no tiene, así a simple, a grosso modo es lo que es una moto de agua. Y bueno, me han comentado antes por allí que eres campeón de Europa. ¿Cómo ha sido eso? ¿Muchas horas de entreno quizás? Bueno, sí, yo ahora llevo pues como un año y poco ya fuera de la competición, porque ya creo que ya ha llegado el momento. Pero bueno, empecé a correr en el campeonato gallego, lo cual me hice con el campeonato algunos años. Después he ido al campeonato de España y he también quedado obteniendo buenas clasificaciones. Y después en el campeonato de Europa es una prueba que se hace aquí, una prueba sola que es en Mirandela, en Portugal. Y bueno, yo soy campeón de Europa de slalom individual y un compañero mío de Villa García, aunque vive aquí en Vigo, es campeón de Europa de slalom doble. Slalom individual, ¿en qué consiste esa modalidad? Pues imagínate, son 2 circuitos paralelos con 10 boyas aproximadamente y nada, dan una salida, sales 2 competidores. Y después es por eliminación, vas eliminando al siguiente, hasta que llega una final y eso es. La ley del más fuerte. Por eliminación. Pues muchísimas gracias. ¿Y qué te parece si, bueno, ya que estoy, me llevas a dar una vuelta, ¿no?
was spinning round before I looked around. It hit me, and then I looked around. Bueno, Yasmina, cuéntanos, ¿cómo ha sido tu experiencia en la moto de agua? Me lo pasé pipa, yo quiero repetir. Hemos visto que has conducido incluso tú. Si os dejáis en mi mano, lo digo que es un poco peligro, pero bien. Si él se atrevía a ir de mis manos, yo pensé que cualquiera se atreve. Pues ahí vamos, a probar. Vamos, ahora te toca a ti. Bueno, chicos, y ahora estamos con Sandra. Sandra, cuéntanos, ¿cómo definirías este deporte? Pues este deporte, aparte de muy divertido, yo creo que además de poder disfrutar del mar, pues es algo que tienes el contacto con el mar, no sé, la diversión de poder conducir eso, las motos de agua, la rapidez. Yo creo que más que el deporte, el usuario normal puede disfrutar de la sensación de ir sobre el agua, ¿sabes?, a toda velocidad. ¿Y qué le dirías a alguien que está pensando en comprarse una moto de agua pero que no le da ese empujón porque tiene miedo? Es un deporte muy peligroso también, ¿no es cierto? Yo creo que no. A ver, yo llevo compitiendo eso, ya te digo, 20 años y nunca he tenido un accidente grave, ni en competición, ni nada. Lo que le digo a la gente que no ha arrancado, que piense en la moto de agua no como un artículo de lujo, que piense en algo que es para hacer deporte, que en vez de estar en la playa tirado, aburrido, pues te coges la moto, te haces un poquito de deporte casi sin darte cuenta, mientras te diviertes, estás haciendo deporte, y que es algo que también puedes usar en invierno, que no, claro, dices, solo me compro la moto para los 3 meses de verano, eso no te va a salir rentable. Claro, porque en invierno, ¿dónde las guardáis? En invierno pues las guardamos en naves que están para almacenaje de las motos, o en casa, el que pueda guardarla en su casa, tal, la subes, la pones en remolque, pero nosotros en invierno salimos mucho, ¿sabes? También con la moto, te pones un traje neopreno ahí un poco gordito y ya está. Bueno, pues ya sabéis, chicos, no tenéis excusa, a las motos de agua, que es muy divertido. E seguimos cunhas Olimpiadas que non teñen recoñecemento internacional, nin falta que lles fai. Falamos das Olimpiadas Rurais de Chantada, que cada ano se celebran nesta localidade como antesala das súas festas principais. Neste caso é Tele20 Chantada que nos ofrece estes xogos tan tradicionais como en Xebres. Con eles despedimos o Verán por esta semana. Volvemos dentro de 7 días, co que agárdennos e de cacaela que sexan moi felices. Saúdos, amigos de Verán. É pouco probable que Chantada chegue a ser sede dos Xogos Olímpicos, pero hoxe achegámonos ao campo da Feira Vello para ver como se disputan as Olimpiadas Rurais que abren a primeira xornada das festas patronais. ¡Ya! Buena, aprieta, niña! Esta é unha das probas que tiñan que facer as persoas que participaron nas Olimpiadas Rurais de onte. A primeira proba de 4 que consistía nunha carreira de relevos na que todos se esforzaron ao máximo. Sí, bueno, foi bastante complicado. Meter a cabeza na fariña non lle gusta a nadie, pero... Os grupos participantes, que eran 6, tiñan que estar compostos por 4 persoas, das cales tiña que haber unha muller obrigatoriamente. Despois de comezar coa carreira de relevos, tocou xogar a tirar os bolos e, de seguido, lanzamento da alpaca para rematar xa coa última proba. Bueno, cal é a estrategia para gañar esta proba? Tirar, tirar e tirar. A derradeira proba consiste en empurrar o bolo ata chegar arriba da costa. Creo que o importante é participar e fixemos o mellor que pudemos, a verdade. Probas variadas, das que non faltou de nada e que, como podedes observar, tiñan a un público moi variado, de todas as idades, que non tiveron tempo para aburrirse, pero sí, tempo para pasar unha boa tarde. Para elexir gañador, súmanse os puntos dos participantes de cada grupo acadados nas probas. E como todo traxecto chega ao seu fin, chegou o momento de elexir os 3 finalistas, os cales se fixeron cun carro cheo de variados manxares. Un pouco de todo, hai unha medio cachucha, hai un queixiño, membrillo, viño, que non falte, piña colada. E despois para brindar a sidra. Al final fomos gañadores da proba, e nada, moi contentos. Bueno, que ides facer con todo isto? Pois degustalo na festa de empanadas. Agardamos que os finalistas teñan un bo proveito e o resto de participantes, como xa dixeron, o importante é sempre participar.
Deputación de Pontevedra, Concello de Sanxenxo, Denominación de Orixe Rías Baixas, Hotel Augusta Spa Resort e Bodegas Martín Kodax ofrecéronlle Verán Verán. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome.